O Paseo das Aceas guiarános pola ría e a vila de Ribadeo, permitíndonos respirar a súa esencia e a tradición mariñeira que soubo conservar ao longo do tempo. O itinerario que comezamos na Punta da Torba forma parte do camiño natural da Ruta do Cantábrico, que percorre a costa en varias etapas e ramais. Coa ría do Eo no seu carón chegaremos ao muíño das Aceas, un muíño de mareas no que o movemento das augas do Cantábrico se aproveitaba para impulsar os mecanismos da moenda. A andaina continúa pola franxa costeira, ofrecéndonos as primeiras vistas do porto de Ribadeo. Na enseada de Vilabella sitúase unha antiga fábrica de algas activa ata a década dos 90 do século XX, que foi restaurada para uso do Club de Remo de Ribadeo. O paseo segue por un espazo verde ben coidado ata a Praia dos Bloques, un pequeno areal branco bañado por augas apracibles no que facer parada antes de chegar ao porto de Porcillán. A impresionante contorna natural do Porto Deportivo de Ribadeo pódese contemplar dende o molle ou subindo o miradoiro da Atalaya no ascensor panorámico. Dende a súa cabina, as imaxes sucédanse enmarcadas en vertical. Unha vez arriba, a panorámica amplíase deixando descuberto a entrada a esta ría incluída na Rede Natura 2000. Neste miradoiro consérvase un dos templos máis antigos de Ribadeo, a Capela da Trinidade, construída no século XII polo rei Fernando II o Católico. Dende aquí, é recomendable continuar o percorrido polo casco histórico da vila para descubrir por que foi declarado ben de interese cultural.